Ben, pois dende Espazo Común temos ou amosamos a nosa sorpresa porque, bueno, pois despois dun ano falando do famoso estadio da Uceira e da urxencia que hai para que o Arenteiro teña un espazo máis potente donde celebrar as súas fazañas actuais e donde a afición poda pois sentirse un pouquiño máis cómoda, ou falando da proposta de Espazo Común de ampliar Espiñedo, que a nos parecía dende o principio, sempre dixemos, máis rápida e máis inmediata, pois atopamos que un ano despois non hai nada, ninguna das dúas cousas, non? E o alcalde no pasado da Xunta de Voceiros, fai un par de semanas, díxonos que se ia levar o primeiro paso aínda para empezar o proxecto dese estadio, que sería a modificación urbanística do suelo onde se pensa facer o proxecto, e agora temos a convocatoria do pleno dende onte, topámonos que non vai outra vez, que non hai nada, non? Se a eso engadimos que nin nos orzamentos da Xunta de Galicia, nin nos orzamentos do Concello do Carballiño vai ningunha inversión concreta para ningún dos dous fins, pois moito nos tememos que vai ser outro ano perdido nese sentido, non? E xa non só pensando no Arenteiro, que é importante, por suposto, para o Carballiño, senón pensando nas categorías inferiores, no fútbol feminino, que están, pois, desenvolvendo os seus adestramentos máis mal que ben, como poden, a 3 e a 4 equipos compartindo un campo, ou seja, que a necesidade de tomar medidas en canto a instalacións deportivas fai moito tempo que é urxente e moito nos tememos que, a pesar das promesas e dos proxectos, que se vai perder un ano máis.